é un home bo que ia con seu fillo en Romaría Santiago. Enforcaron o fillo en Tolosa e Santa María deu-llo vivo. Por dereito ten a Virxe a Señor de lealdade que sobre el sector no dano de quen xura falsidade. Esto direi un milagre de gran maravilla extraña que mostró Santa María por un Romeo de Alemania que a Santiago ia que este padrón de España e per rocamador veu a Tolosa a cidade. Por dereito ten a Virxe a Señor de lealdade que sobre el sector no dano de quen xura falsidade. Pois entrou en Tolosa, foi lodo fillo arbusado, en casa d'un grande herexe, non sabendo en delle nada. Mas cuando viu a xente, foi ende maravillada, e dixeron ao fillo deste albergue vos quitades. E metteu o vaso no saco do fillo, e pois foi ido, foi tantoste de poseles metendo grande apelido, que lle levaban seu vaso de prata novo e broñido. Tantoste que o hallaron o herexe que seu era xurou por aquele vaso e que lle furtaba houbera o mozo que o traxía e a xustiza tan fera foi de saña e tantos te dis este mozo enforcade. Os seus homens crueis muita xiña ofreceron e da coita de seu padre sol merced non houberon. E depois creo na forca ante seus ollos coseron e la comendoulle a alma a Señor de bondade. El foise a Santiago, o había prometudo, e depois a tornada non lle foi esquezudo de ir o seu fillo leixar a morto.
porque fora traúdo, e foi no muito catando, chorando con piedade. E ela si chorava, disse o filho: